na mitade do malecón de Monforte. Por esta zona estaba chea de romero, un romero xa moi adulto, con moita madeira, inda que se podaba, tiña moita madeira, o que facía posible que as follas e as flores quedasen relativamente mal. Por iso procedeuse a replantalo, arrancarono e replantarono outra vez, poñendo unha variedade que é moito máis pequena. Non chega á altura que podía pasar do metro ou metro e medio do anterior que estaba plantado. Este romero chámase tamén a morfina dos pobres, porque se empregou moito para combatir todo tipo de dores de estómago, dores de cabeza, dores articulares. Tamén se empregou como dixestivo contra o catarro, é dicir, tuvo unha serie de utilidades moi importantes hai uns anos. Agora